dialogar persoa a persoa, face a face. Non hai tarefa máis urxente, fermosa ni bien necesaria. Gastarei o meu corpo nos camiños ata Serpo, Seixo e Silveira. A miña voz de tan usada será o lexítimo eco dun rumor, o fundamento de semente que apenas poderá rozar. A intimidade choída dos galegos, extraña trigo incomprensible, frita de terra.